observando todos os cidadáns e tamén a Xunta de Galicia como se van deteriorando as condicións da ría, como non hai marisco, ao mesmo tempo que a Xunta de Galicia, que ten todas as competencias, non fai o traballo que ten que facer, que é abordar os problemas estruturais que ten esta situación. Pero non só eso, non só non cumple coas súas obrigas competenciais, sino que, ademais, proxecta industrias que camiñan no sentido contrario. A celulosa de Altri, a mina de Touro, a planta de betume de Vilagarcía, o punto de vertido a Boca de Sálvora na ría de Arousa, donde pretenden botar todos os dragados do Lérez, son realmente todos proxectos que van en contra da ría de Arousa, van en contra da súa productividade, van en contra de miles e miles de familias que viven honestamente do que dá a ría de Arousa. Nos facemos un chamamento a todos os galegos e galegas e a toda a ría de Arousa a manifestarse o vindeiro 14 de xuño na illa de Arousa nunha manifestación que sairá do Vao e rematará no Porto do Sufre. E convidamos a parar todos os proxectos que son unha ameaza para o conxunto da ría de Arousa e do río Ulla. Moitas grazas.